Teño para min que empezou o concerto coa balada do outono, non? Logo teño tamén o recordo de escoitar os vampiros. E logo a traca final de Grándola, esa sí a teño moi gravada, non? Porque foi unha sorpresa, máis Grándola era moi impactante. Sin ter nada que ver, nin saber o que iba a suceder despois, Grándola pega moi forte. O público numerosísimo. Galiza Ceibe, Poder Popular, era xa un berro familiar aos nosos ouvidos. A gran anécdota deste concerto, que foi a primeira vez que se cantou o Grándola por primeira vez no público, ante un auditorio, e tamén foi, que isto mellor un poquinho máis descoñecido, a primeira vez que o Seca fixo un concerto individual tamén ante un auditorio, non? El veu a facer unha xira e estuvo en Ourense, en Lugo e en Santiago, a última en Santiago. Entonces, bueno, dubido moito que fora Santiago a primeira vez que cantou Grándola. Non hai dúbida, el nunca tiña cantado en público, tiña grabado en disco, iso sí, que en Santiago volveu a encontrar aquela solidaridade que ele encontrara en Grándola e que o deixara realmente sorprendido. O Grándola foi composto no 64, el mandou a Grándola porque o motivo era de solidaridade con esta asociación cultural de Grándola e despois gravouse no 71 en Cantigas do Maio. Os recitais de Lugo e Ourense foron minoritarios, porque había ali un grupo de unhas 30 persoas. Cando o Seca se encontrou en Santiago, ficou sorprendido. Estaba completamente cheo. Probablemente ese é o momento que teño máis gravado, cando colla Benedito, tira para arriba, e empeza a facer esos pasos alentexanos, non? Batendo no chan, e de repente rompe a rasgar a guitarra co ritmo de Grándola. Eso sí me quedou grabado na memoria, non? Pero parece como se xente coñece esa canción. E realmente non a coñecía, é verdade, non a coñecía. Primeiro houve un ensayo, digamos, e entón, cando a xente xa sabía a música, entón repetiuse. Tendo ese ensayo e a letra diante, por eso a xente parece como se coñecera a canción de toda a vida. Hai unha explosión, eu creo que ali saltamos e vibramos todos, non? Hubo unha extraordinaria emotividade, unha intensidade de conexión que probablemente teño para min que non se ten producido noutros recitales e con outros músicos. Houve moita censura, non se conserva prácticamente nada en xornais e demais, pero sí que houve moita afluencia, houbera grises, o concerto rematou, pero houve despois dispersión da xente, non? Hai momentos do recital, probablemente Vampiros, por iso teño grabado un dos que cando canta aquel estribillo famoso de Vampiros, e les quedan todo, les comen todo. Aí tamén rompemos a aplaudir. No céu cinzento, sob o astro morro, batendo as águas que noite colada, olha em bandos com pendo muro, chupar sangue fresco da manada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Porque visto ahora todo te parece dictadura, entón dices, bueno, como é posible que autorizara? Non teño na memoria a lembranza, o coñecimento, e teño preguntado estes días, pero ninguén sabía decirmo dos que estiveron ali, quen pedira o permiso, como foi aquelo, porque alguén tuvo que pedir o permiso, porque de logo o recital, vir aquí xuntar os centos, é un recital sin permiso gubernativo non se podía facer.
teóricamente as facultades tiñan capacidade de programar actos culturais, e sempre que o acto cultural pasase pela censura, o contido do acto podíase facer. Entón, efectivamente, as cancións foron a censura, algunhas foron tachadas, e coas cancións que pasou foi co que se fixo o recital. Éramos o chamado grupo de económicas, Benedito formaba parte dele, éramos amigos de antes, e me pediu, probablemente como referencia daquel tempo e daquela loita, pois que fixera un pouco de mestre de ceremonias, de presentador de recital. Pero, en definitiva, pouco máis, non? Aquelo era música, aquelo era C.K. Alfonso, e a emoción da xente. El aínda non era a estrela, por chamar de alguma maneira, que foi despois, non? Pero sí que como que foi o principio o sea, aquí sí que se deu a coñecer xa, polo todo o momento que se está vivindo aquí, en Portugal. Eu coido que foi no meu primeiro ano en Santiago de Compostela cando fun ver a Luís Silía. Ninguém distingue na bola ensopada, na areia empastada, na erva que gira no solo, a cabeça de um negro sangrando que rola no chão de Angola. Cando tiñamos coñecemento de outros artistas como o Fausto ou Sergio Gudiño. De Xosé Afonso eu non tiña idea, recordo perfeitamente a interpretación de Grándola, que eu pensei daquela que era xa un himno consolidado. Probablemente de Portugal tíamos a referencia de Luís Cilía, claramente. A de Xosé Alfonso, a de Ceca, francamente non a tiñamos, eu polo menos non a tiña, non? El non era tan coñecido, entón el viu nun primeiro momento tamén por, digamos, por comer. El pues, arranxaba uns concertos, esta xira galega, digamos, el tocaba como comunidade portugués, explicaba pues, as problemáticas que vivían os portugueses, que eran as mesmas que se vivían aquí. Un recruamento brutal da represión, no caso galego, coa engádega máis que coñecida, de tratar de descabezar ou de impedir calquer reivindicación expresada e declinada en clave nacional galega. Estábamos nunha situación relativamente semellante, ditadura en Portugal, ditadura en España. Éramos de xeneracións diferentes, pero vivíamos todos aquel momento de aspiración á liberdade. E logo o contexto tamén cultural, o idioma, a lingua, a proximidade a Portugal, non? Creo que sin todo eso tería sido moi difícil explicar a empatía, a conexión, a conectividade que se ten producido. Coa forza da fe que a nosa Galicia ainda está de pé, puxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la, de tempos vellos fora lembranzas, de pedas noites, ai, la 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 la. Nós non entregamos a canción en galego, tiñamos que traducila ao castelán para que o censor entendera o que decía aquela canción. Ti imagínate a canción de Manuel María do Aradiño, labrado de mi mano hice con mi navaja un aradito de palo, que queda unha ridiculez total e absoluta. Bueno, pois todas esas miserias as que nos someteron eran neses anos, precisamente. Claro, e chega a Santiago, eu non estuve no concerto, mágoa de non estar, porque supoño que se me abrirían os ollos eternamente, pero sí me falaron do concerto, de menudo concerto que houve en Compostela. Un portugués que veu cantar e que domina non sei cantos paus, que toca non sei cantos ritmos, impresionante. Dorme a noite ao relento do mar, dorme a noite ao relento do mar. E se houver uma praça de gente madura e uma estátua de febre a arder. Seca, sempre que vivo aquí, a Compostela, pero tamén a Galiza, pois foi convidado pola xente de Voce Ceibes, por Benedito García Vilar, e, sobre todo, que é unha figura clave para entender por que o Seca viu a Galiza. O enganche do recital veo a través de Benedito, non? Benedito foi un pouco a armadanza de todo, non? Que coñeceu de forma moi anedótica a música de José Alfonso e trasladouse ao Porto, de Porto a Setúbal. Amigo,
maior que o pensamento. Por essa estrada, amigo, vai. Por essa estrada, amigo, vai. Não percas tempo que o vento. Resulta-me un pouco extraño e non o son capaz de explicar ben. A estas alturas, Galicia ano 1972, a folga e os mortos de Ferrol no ano 72, Daniel, Amador, loita obreira moi dura, represión de ditadura extraordinaria, logo a folga xeral en setembro de Vigo conectada coa anterior e coa propia loita do movimento obreiro en Citroën, é dicir, a clase obreira galega na cabeza e na vanguarda da loita antifranquista e contra a represión, e como nese contexto había espacios, illas moi estrenas onde se podía producir pois, un concerto como o de C.K. Afonso, non? Que estaba perseguido pola policía portuguesa e cos organizadores aquí, como Benedito, pois tal cual, estaban tamén perseguidos pola policía. Quero decir que era un militante da loita clandestina, el, co Arturo Reguera, con Marisa Melón, con Acisco Quesada, cos organizadores do festival. Esas dúas tan contrastantes e contradictorias existencias dunha represión, como digo, brutal, de que foron xa símbolo a morte de Amador Rei e de Daniel Niebla en Ferrol, e por outro lado toda esta movimentación que, claro, como isto visto desde hoxe, pois xa está a acreditar o comezo de unha nova inflexión histórica na Galiza. Paradoxas das circunstancias, que a ditadura asfixiaba, pero tamén éramos quen de ter pequenos espacios de expresión e de loita que utilizaba moitos instrumentos, non me gusta moito chamarlle instrumentos, pero a loita cultural tamén o era unha expresión da protesta, non? Na rua António Maria, convém a todos saber, a patriótica espia sabe bem onde morder. Vela pela vossa morada, no vão de uma escada sem se anunciar, e oferece a quem me destina um quarto de esquina com vistas para o mar. Mas eles, Conceição, vão lamber as botas, comer a mão do novo Pinamanique. Eu si estaba no primeiro festival galego que se fuxiu en Compostela, no pabellón do Sar, onde a policía empezou a cargar, porque detrás dos que actuábamos xa non se veía público. Cortaron a luz, houve carreiras, acabouse o festival por mor de presentar as cancións. Por dicir, vou cantar unha canción tradicional que recollín na miña aldea. Non, eso estaba prohibido. Estábamos por aquel entonces, aínda non nacera Milladoiro, pero si cantaba Rodrigo Romaní, estaba Antón Seuane, estaba Miro Casabella, estábamos nós, un cacho de trozo de pedazo de Fuxan, porque tuveramos un accidente en Arzúa e varios feríranse, non deran chegado, pero bueno, cantamos igual, estaba Xico de Cariño, estaba todo ese movimento inicial, movimento popular da canción galega. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades, muda-se o ser, muda-se a confiança. Todo mundo é composto de mudança, tomando sempre novas qualidades. De feito, é moito a retroalimentación que houve entre uns e outro, foi o Festival de Povos Ibéricos, onde tamén viñan autores de cataláns, Euskal Herria, pero tamén de Portugal, obviamente, entre eles o Seca, que estaba sempre convidado. Se impregnou de toda a cultura galega. Eles, claro, el viña e daba unha xira e aproveitaba o máximo para ir a todas as vilas e tocar todos os seus temas en distintos puntos geográficos galegos, entón impregnouse toda a nosa cultura. Estaba con esta xente que estaba políticamente moi posicionada, ensinaban a literatura galega. Eu estaba estudiando en París na musicoloxía e era no ano 70, entón había unha folga para ali dos estudiantes da Sorbonne e vin anunciado un recital de música portuguesa, de Xosé Afonso, non? E nada, fun hasta o bar e estaba ali, quen estaba con Xosé Afonso, Viviano,
que eu xa conocía daqui das Voces Ceibes, non? Do 68. O mes seguinte, pois, houve un festival na Mutualité, do Teatro da Mutualité, que é do Partido Comunista Francés, a canción de combate portuguesa, na que estaba Xosé Afonso, Luis Cilia, Mario Branco, Sergio Godiño e Tino Flores xa. Estaba interesado en que me dera información de música portuguesa, non? Entonces el dixo que ele non era competente, pero que me presentaba a Mario Branco, que el sí que me podía informar, porque ademais Xosé Afonso non vivía en París. No ano anterior, en Coimbra, o grupo de teatro universitario contratou a Ricard Salvat para montar unha obra de escenografía de Castelao e a súa época. E aí estaba tamén Xosé Afonso. De aí, posiblemente, o primeiro contacto coa cultura galega, digamos, non? Porque aí, claro, estaba participando Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane, non? Na escenografía, o sea, que era algo moi potente. Nem que chovam picaretas, nem que chovam picaretas, has de cair rei milhão, has de cair rei milhão. Logo non se chegou a representar porque a ditadura, claro, enseguida pois, veu que aquelo que non estaba na ortodoxia, non? Do esquema da ditadura e suspendeu tal, non? E de feito expulsaron ao director, a Ricard Salvat. Pero aínda no ano 53, ele era xa un notable fadista e fixo unhas actuacións coa Tuna de Coimbra, Santiago en Coruña e en Vigo. É dicir, sería o primeiro contacto, digamos, con Galicia, que eu saiba, non? Oh Coimbra, oh Mondego, e dos amores que eu lá tive, quem te não viu anda cego, quem te não amar não vive. Depois, no 75, cando eu vim para Galiza, eu organizei un festival galego luso brasileiro no pabellón de deportes de Coruña. E entón aí conseguí traelo aí. El participou en representación portuguesa. Pretendíase facer con Portugal un cosido de actuacións, unha en Portugal, outra en Galiza, outra en Portugal, outra en Galiza. Sei que houbo unha en Valença do Miño, houbo outra non sei onde, nun pabellón dos deportes que sonou malísimo aquilo. E depois aínda fun outra vez a contactalo, porque daquela era moi difícil, non? Porque as comunicacións, el de Brao estaba no sur, en Fuseta, e entonces, como era organizaba o Concello de Coruña, e sabían que eu era amigo del, pois nada, me pediron que fora ali a contratalo, que foi no Festival dos Povos Ibéricos, no ano 78. E lembro con moito agarimo a última actuación que eu lle recordo con nós, que foi en decembro do 1981, unha actuación que tocábamos nós e cerraba el. O problema de que cerrara el era fundamental e que non chegaba a tempo. E entón empezamos a tocar nese pabellón a tope de xente, eu recordo xente por riba, polas galerías. E empezamos a tocar, a organización decíanos que seguiramos porque non chegara o Seca. E entonces seguimos un pedazo máis, ao final chegou, tarde, moi tarde, e sin instrumentos. Perdera os instrumentos, na fronteira puxéranlle problemas, viña avinagrado totalmente. A distancia curta das persoas permite coñecer a aurea que teñen. A aura que tiña, pois, era totalmente de dignidade, de pureza. Era un home que se poñía moi nervioso diante das actuacións, tiña os pelos grandes así parecidos a Einstein, tanto así que eu recordei no moito tempo despois, porque un dos mellores gaiteiros que tuvemos en Galiza, avinagrado do ambiente nefasto que había dentro da música, Agustín Maroñas, que morreu,
estuvera no movimento popular da canción galega, pois deulle por vestir como a Seca Afonso, e incluso se comportaba moito como el. Seca tiña unha aura especial, polo que foi moi respetado en Portugal, e eu sei no ben, porque dúas amizades fondas del resultaron ser amizades fondas miñas en Portugal e non se vendían a calquera causa. Un era xornalista, Gonzalo Nuno, que chegou a escribir na Nosa Terra, estaba o meu amigo Carlos dos Santos, un home dunha neutralidade excepcional que tiña verdadeira paixón por el. Dice que foi o descubridor que soubo facer música popular en cualidade, decía el, en cualidade culta e ben feita, respetando ademais as formas do fado, era un coñecedor do fado de Coimbra, e a partir das formas do fado soubo incorporar fórmulas africanas e coloniais portuguesas. Conheci-te ainda moço, como tal eu te via. Habitavas o Procópio, ias ao Napoleão, mas ninguém sabia ao certo como se faz um canalha. Se a memória me não falha, tinhas o mundo na mão. A mí sorprendían os seus discos, sempre me tiraba por terra as teorías todas, porque decías, pero este tío como saca estas cancións, isto sona a África, isto é África redondo. Efectivamente era África, efectivamente era Mozambique, e traía unha cultura que, claro, a nós chogábanos moito porque nós tiñamos un atraso cultural e de apertura impresionante. O movimento popular da canción galega enténdese no que estábamos máis ou menos incorporados unhos cantos non adictos a ningún réxime e moito menos o que había, a nosa música viña sendo minoritaria. Un dos rompedores foi Fuxan os ventos, porque cadrou nunha circunstancia moi especial, non porque nos quixeran axudar, pero ainda gardo na casa pois as follas da censura de textos que si se leen hoxe son refrás. Todo isto pasaba naquele entonces. De todo isto era sabedor tamén Seca Afonso. O Seca foi un gran defensor do galego, non? Vivimos nunha época no galego, a día de hoxe, está moi desprestixiado, pero daquelas moito máis, e o Seca defendía, e non só defendía, senón que se identificaba con ela. Ora, Galiza, como bem foi destacado por um professor que era aqui do Norte, que era o professor Rodrigues Lapa, pertence à mesma realidade cultural que Portugal, sobretudo que o Norte de Portugal. Mas por artes de berlicos e berlocos, partilhas, lutas entre senhores feudais, hoje existe uma fronteira a separar povos que têm praticamente a mesma língua e que são, aliás, muitíssimo semelhantes, até na sensibilidade. Portanto, os galegos falam galego, ou seja, galaico-português, e não castelhano. Infelizmente, depois da ditadura franquista, ou durante a ditadura franquista, tudo foi feito para que os galegos se envergonhassem da língua que falavam. Ele entendíase, é dicir, ele falaba portugués, pero entendíase, ele vía que culturalmente tiñamos moitísimas similitudes, porque pois ele xirou por moitos sitios, pero cando foi a xirar polo resto da península non se entendía como aquí. El dicía tamén que tal vez ninguén me coñecese como na Galiza, nin en Portugal, non? nin en África, que morou moito tempo, tanto o inicio da súa vida como o final. É dicir, pois se ninguén lle entenderíamos como aquí, teríamos que comunicarnos. E a lingua pois, é algo que recoñecía como moi importante e moito semellante a súa, senón a mesma. Según lembraba Benedito, cando se lle presentan ali el cuns amigos de Económicas, Jorge Sales e Piluca, e falan con el de Galicia tiña unha referencia moi lonxana, non tiña unha referencia moi directa, eran outros tempos. E, por tanto, lle sorprende o idioma, lle sorprende a proximidade idiomática e cultural que expresa Benedito, e lévase unha gran sorpresa cando aterriza aquí, tanto en Ourense como en Santiago, e fai os primeiros recitais, non? E a partir de aí eu creo que para el Galicia, non só Santiago, se convirte nunha especie de segunda patria, non? E prácticamente todos os anos que eu saiba sempre veu a Galicia, sempre mantivo recitales
mantivo unha conexión moi grande con Galicia e con xente daqui. Non? De feito, cando organizamos o festival de homenaxe a él, non? En Galiza, Xosé Afonso, no Parque de Castrelos, no ano 81, pois el dixo eso, que organizáramos e que ele aceptaba sempre que fora de interés para os galegos, non? Da defensa da cultura galega e do idioma, e despois, e logo tamén que contratáramos a Timor-Leste, non? Que en aquel momento estaban sometidos, non, por a ditadura de Indonesia. Sempre apoiou os movimentos de liberación, non, dos países africanos. Loitaba contra o colonialismo, ten dito moitas veces que efectivamente Galicia non era España, repetiu montós de veces, dice eu, o entendemento que teño con vos non o podo procurar noutro sitio. Como comentamos, ele impregnouse da cultura galega e coñecía perfectamente. Feito algunha das súas frases así coñecidas e que reivindicamos en centros sociais como esta, a xentalla do Pichel. Estou farto de dicir por Portugal que Galiza non é España, non? Que en Portugal ten unha idea moi equivocada que Galiza, estou farto de repetir por aquí, por acolá, que Galiza non é España. Porque el vía outra cousa aquí. Chégate a mi maruxiña, quero me casar contigo, serás miña molleriña, serás miña molleriña. Entón, como el se mergullou de toda esa cultura, tamén hoxe en día parece que se devolve ao favor, en certa maneira, non? Porque nos deu moito a coñecer, fixo a ponte entre Galicia e Portugal, e hai un montón, a cantidad de grupos aquí en Galiza que toca ou versiona temas del que é alucinante. Mira ti, hoxe hai unha pila de grupos en Galiza que fan música de Seca Afonso, fan variacións sobre as interpretacións que el fixo. Nós, en homenaxe del, tuvemos incorporado no grupo cancións de 3 autores nada máis, ti fíxate, de Suso Bamonte, por ese coñecemento que tiñamos con el, porque era irmão noso, porque loitou e tuvo os mesmos desprecios que tuvemos nós. Outro foi Seca Afonso e Lluís Llach. De música folclórica, tipo faltriqueira, de música rock tipo Nao, de música máis, non sei, máis melódica ou non sei como chamarlo, de falla, de música tradicional, o sea, de todo tipo de grupos. Esa muller do miño queda con cepe de espada, queda con cepe de espada. No ceo cincento baixo astro mudo, batendo asas na noite calada, veñen en bandos con pés de veludo, chupar o sangue fresco da manada. As águas do rio são de correr, cada vez mais perto sem parar. Sou como um sossego, vejo sem ver, sou como um sossego, sem esperar. Eu sempre tive en relación coa música do Seca, dende moi pequeniña na miña casa cántase, escoítase a música do Seca, e era unha idea que tiña dende facía moitísimo tempo, levar o repertorio del a un lugar diferente, experimentar con el, e por querencia absoluta e admiración da súa obra. É como moi poliédrica, aínda que está basada na música tradicional, gran parte das coplas coas que el traballa, as melodías, ten 1000 aristas polas que se lle pode atacar. Para sofrer, mais do que uma vida para andar, bebo fel amargo até morrer, já não tenho pena, sei esperar. Esta cuestión das letras, que era un gran poeta, pois a militancia, non? Tamén a nivel ideolóxico, que creo que hoxe en día está
perfectamente vixente todo o que nesas letras se contaba. Creo que é unha figura actual, e eu ademais sinto desa maneira, porque está pois na miña cabeza constantemente a súa música, entón nese sentido é tan actual como que está aquí. É moi versátil, non, a súa música, porque ten tanto música de unha beleza poética tremenda, ten moitos recursos e despois ten unha calidade, aparte da calidade poética, ten esa calidade musical, non? Daquel non era un músico digamos, de estudio, pero era un músico vivencial, intuitivo, que facía cousas fantásticas, non? Claro, como... Pero despois xente nova que fai entre punk e rock, punk e tal, ou rap. Non só iso, senón tamén, bueno, poesías, estou pensando ten outro grupo en Falúa que fai bossa nova, fai de todo, o sea, é dicir, está moi presente, é unha mágoa que o mellor non sigamos recordando a figura do Seca porque témola moi presente, non hai que deixar de esmorecer, principalmente polos valores que falamos antes que el representa e que hoxe en día son bastante necesarios. A parte de resistencia, de combativa, non? Más política, digamos, e logo a cuestión popular. Hai temas populares que se cantaban en Galicia, por exemplo, o Millo Verde, non? Pensar no Seca é pensar un pouco no antifascismo, é pensar en que o Seca foi esa persoa, esa imaxe, que despois, unha vez que triunfou Grándola, pois todos os xoves que estaban no proceso de revolución en Portugal, pois vían o Seca como os valores que había que el defendía nos seus temas, entón eles identificábanse que quería emulalos en alguma maneira. E, ademais, que ele estaba en todas as loitas que se poden considerar a día de hoxe antifascistas. Ele estaba no anticolonialismo, ele estaba no internacionalismo de todo tipo, ele nas loitas obreiras. Por exemplo, hoxe en día, se o Seca vivira, e vira aquí, que temos unha lei mordaza brutal, onde se encarcelan ou se acusan, queren encarcelar a rapeiros, se raptan, se secuestran libros, non, como de tema de Fariña, os titiriteiros, coa lei antiterrorista que é totalmente desmesurada, ele estaría aí, seguro, non? É moi conveniente, claro, por suposto, lembrar que artistas portugueses como Xosé Afonso sabían ben, a diferenza de outros compatriotas seus, que optaban por outras solucións de contacto coa España, pero el sabía ben, claro, que a loita da Galiza era específica, que a Galiza era unha nación. Chegou Seca con esa pinta de Einstein, metido en pelos, todo nervioso, dicindo de que tiña unha segunda patria que era Galicia, que non entendía o resto do país que non sei que tal, e que unhas ideas, e despois velo tan nervioso, porque Seca Afonso tocaba moi mal os instrumentos, tocaba 4 ou 5 instrumentos a un tempo, percusións e tal e cual, pero moi pouquiño, nunca se metía, deixaba que o acompañaran, e entonces era por detrás, cando cantamos varios no mesmo escenario, por detrás ti ves os nervios que non ve a xente, porque ti notas como vai tocar o micro e como baila, e esa impresión, eses nervios, son contaxiosos, que se transmiten, é dicir, ti, se cantas despois, tens que facer un exercicio de relaxación para non entrar no nervio que se transmitiu, pero a él notábaselle perfectamente. E era, bueno, pois, un falar sosegado, tranquilo, agradable, unha persoa de paz. Ti date conta de que despois seguiron tanto Fausto como Xosé Mario Branco como moitos outros transmitindo a mesma filosofía vital. Pero é unha filosofía vital que non quedou nas cancións, que quedou na xente que as escoitou, que gañaron todos eles unha carga filosófica de pensamento que nos acaba de dar unha lección hai pouco, cando
cando este confinamento e tal e cual, Portugal saliu con outros aires de renovación moito millor que a nós. Entendes? Todo iso confire, bueno, a xente, a cada unha conciencia social e colectiva de loita do proletariado e de, entendes? Impresionante que admiramos desde Galicia, tantas veces, montós de veces, sobre todo cando hai reivindicacións de empresas que pechan, de postos de traballo que se perden, e que parece, eu teño estado cos leiteiros que defenden o leite, os leiteiros de aquí, e estamos cas mesmas mensaxes que estaban nas cancións de Seca. Dentro de ti, ó cidade, o povo é que mais ordena, terra da fraternidade, grândola Vila Morena. Milhares de pessoas acompanharam esta tarde José Afonso até à sua derradeira morada no cemitério da Piedade, em Setúbal. Algumas fábricas sadinas chegaram mesmo a conceder tolerância de ponta aos seus operários, de forma a permitir-lhes acompanhar o funeral. O cortejo fúnebre saiu da escola de São Julião, onde o corpo do cantor estava em câmara ardente cerca das 15 horas. Demorou 3 horas a percorrer o percurso de 1,5 km até ao cemitério. Nele se integraram nomes conhecidos da cena musical popular, nomes cujas carreiras em muito ficaram a dever à inspiração do mestre agora falecido. Zeca Afonso sigue vivo, na memoria e lembranza, dome conta que xente nova o escoita, pide a súa música, ten unha voz que ten un magnetismo extraordinario, as súas cancións falan de valores imperecederos, non? E, por lo tanto, que son moi válidos reclamar hoxe. Falar hoxe de libertade, de democracia, de fraternidade, de solidaridade, eu creo que ten outro sentido que tiña entonces, pero ten pleno sentido, non? E, por lo tanto, quero creer, espero que efectivamente sexa unha figura escoitada hoxe e reivindicada, non? Unha cousa é a persoa, e outro é o que vai máis alá da persoa, non? Os valores que representa, que son realmente importantes. Penso que se coñece moito, penso que se debería coñecer máis, porque hai como unha curva de descoñecemento, digamos. As xeracións anteriores, a miña, por exemplo, se coñecían os meus pais, pois se coñecían moito máis o Seca, era, como podes coñecer agora, a un cantante que está de moda realmente, coñece toda a xuventude, pero cada vez coñecese menos, porque tampouco non se quere que se coñeza, porque vai aparellado, pois eso, a uns valores, vai ao antifascismo, vai a unha forma de pensar crítica, as cancións teñen unha letra moi crítica, son moi poéticas tamén, pero son moi críticas. Entón, pois, non se quere que se coñeza, que se siga coñecendo, que siga triunfando. Creo que non se coñece demasiado, creo que se coñecen 4 cousas, o repertorio amplísimo e riquísimo que ten igual non se coñece tanto. Este proxecto é un pouco máis na liña de reivindicar tamén o amplísimo e diverso repertorio que ten e o feito de leválo a este lugar e que os temas do Seca permitan esa transformación, creo que fan que se actualice, que se leve a outro lado e que se siga coñecendo. Negro, bairro negro, bairro negro, onde não há pão, não há sossego. Menino sem condição, irmão de todos os nus, tira os olhos do chão, vem ver a luz. Creo que hai unha que me gusta especialmente, que se chama De non saber o que me espera, que fala de ir á guerra, ou a unha guerra imposta, e non atopar nada, non atopar inimigos. Bueno, pareceme que ten moita chicha,
Bueno, pero todas, e logo eu chamame Faia, quero dicir, puxeron o nome pola canción, entón, claro, en ese sentido xa aí teño como un vínculo, pois no propio nome, imagínate, non che sabería decir, é que me gustan todos os temas do Seca. Viemos pelo sol nascente, vingamos a madrugada, mas não encontramos nada, sol e água, mas não encontramos nada, sol e água. O cantor canta sempre que ten que dicir, e en favor do que ten que dicir, da filosofía que a súa máquina lle administra na cabeza e no corazón. E entonces eses son cantores de auga fresca. Deses hai poucos, que non se vendan a causa económica, hai moi pouquiños. E eses merecen realmente toda a admiración. Deben estar en consideración. Incluso moitos dos que non se venden nin siquiera a ideoloxías. Para non pervertelas, para manter a súa independencia, para poder ser críticos absolutamente con todos. Eso ten un valor que hai que poñelo, que hai que decilo, hai que significalo. E el foi, e ademais a súa música sempre será un facho de luz, e é unha referencia para todos nós, indiscutible. Creo que Grándola, ao final, o que pasou un pouco, e de feito Seca decía en algunha entrevista, é que a revolución parece que se focalizara só nun tema, non? Que un tema, ao fin e ao cabo, inda que poida ser moi revolucionario, non fai tanto dano, non? Entón, bueno, desa maneira, Grándola, incluso para él, houve un momento onde dame a sensación de que xa sobraba, non? Era como, vale, Grándola moi ben, pero que pasa coa revolución realmente, non? Que é o que temos que facer? E creo que nese sentido non é que este vixente Grándola en sí, que tamén, sino o que transmite e a necesidade de facer cancións para que haxa transformacións sociais e de que sexa permeable unha cousa a outra, non? De que as cancións favorezcan eso e as transformacións sociais favorezcan tamén a creación e os cambios dentro da cultura, non? Creo que nese sentido sí que é unha boa lección de como se pode levar unha revolución da man da música. Tenho mais 5 numa sentada que eu pago já. Do branco ao tinto, se o venístico eu fico por cá. Se tem má pinta, dá-lhe um apito e põe-no a andar. De espada à cinta, já crê que é rei da quem dá lembrar. Não me obriguem a vir para a rua gritar, que é já tempo de embalar a trouxa e zarpar.